Redondela protagoniza a Liga Galega de Traiñeiras. As embarcacións da comarca buscan seguir mellorando na Liga A e na feminina, no tramo final da competición. O remo tamén será protagonista en augas autonómicas. A Liga Galega de Traiñeiras descansa este sábado, pero regresa cunha nova xornada o domingo que se volverá en Redondela. O peirao de cesantes encherase de amantes deste deporte para disfrutar dunha xornada que se agarda intensa na Liga A e tamén na feminina. A competición arrancará ás 11:30 da mañá coa disputa da terceira bandeira feminina cesantes Concello de Redondela, onde se darán cita as 10 embarcacións que conforman a categoría. A principal favorita a ondear a bandeira é Chapela, líder da clasificación, aínda que tiran só 2 puntos por debaixo, promete guerra. Cabo da Cruz e quinta na xeral, pero ten na súa man rematar a xornada cuarta, mentres que Rianxo é novena e ten o 8º posto a 6 puntos. Tras a regata feminina será quenda da Liga A. As embarcacións estarán preparadas para sucar as augas ás 12:30 da mañá, cando sairá a primeira manga. Nesta categoría, o principal favorito tamén é Chapela, líder indiscutible con pleno de vitorias. Urme é o mellor clasificado da comarca e mantense no sexto lugar coa posibilidade de achegarse ao quinto o ocupado por Bueu, mentres que Cabo da Cruz é penúltimo e ten só 2 puntos de vantaxe co derradeiro clasificado, cesantes. Os equipos do Barbanza contan cunha nova xornada para disfrutar no mar e loitar por mellorar os seus resultados nesta Liga Galega de Traiñeiras.